B 3, Racing de Santander 2, Oviedo 0, Zamora 2, Burgos 0, Guijuelo 3, Noja 1, Avilés 1, Tropezón 1, Marino de Luanco 3, Unión Deportiva Logroñés 1 e Coruxo 3, Ourense 0. Descausou nesta xornada a Cultural Leonesa. Temos que saudar, como sempre, cando chega este momento do programa, bueno, como sempre, ou case sempre, porque o vindeiro domingo fallaches, Gustavo. Bueno, bautizo, non? Celebración. Un fallo permítese, non? Motivo de enhoraboa e de satisfacción para toda a familia, de verdade. Gracias. Parabéns. Bueno, imos coa segunda vez con ese gran derbi en San Lázaro, ese Compostela Racing de Ferrol. Bueno, hubo dous clásicos, Sí, sí. O que pasa é que o de San Lázaro a min chamoume moito a atención esa goleada do Compostela. Goleado Compostela. Bueno, o que pasa é que o Compostela na casa nunca se pode descartar unha goleada, porque, de feito, viamos un dato, Óscar Tito, o Compostela leva 9 vitorias esta temporada na temporada, as 9 foron en San Lázaro. O Compos está claro que demostra na súa casa moita contundencia. O raro é que haxa un Compostela tan diferente na casa e tan diferente fora, digámoslo así, porque fora sacou moi poucos puntos. Bueno, xa víamos bo ambiente nas bancadas, homenaxe a Manuel Mosquera dentro desa remesa de homenaxes que está a ver sempre en San Lázaro, e o Compostela que se adiantou seguramente foi a clave do partido. Os 3 minutos, o gol marcado por Joselu. Que gran control orientado para deixar o balón e cun só golpeo batir ao porteiro. 3 minutos, recibir un gol. O Racing é un equipo que non adoita descompoñerse. Mas foron erros que non vimos en toda a temporada, Tito. E que creo que eso foi a clave. O Compostela desubicou o Racing co típico partido que fai o Racing, pero claro, o Compos nos ten acostumbrados a que na súa casa é capaz deso. Estamos a ver a xogada do 2-0 no minuto 12 dun córner. Bueno, isto pasa moitas veces no mundo do fútbol, un córner a favor dun equipo acaba converténdose nunha contra do equipo contrario, un pase maxistral o que pon Diego Rey e o gol marcado por Jordan. 12 minutos, 2-0. Isto poucas veces na temporada o vimos en contra do Racing. Aquí o mérito sobre todo para o pase de Diego, que atopou o oco. Despois veremos tamén un pase milimétrico na terceira, pero á altura deste. E a reacción do Racing, é que foi un comezo de partido como clásico, como Madrid-Barcelona, porque aos 16 minutos, penalti a favor do Racing. Cartón amarelo para Catú, que reaparecía, e aí estamos a ver a xogada. Ixe non hai con empurrón, sí. Non? É que penalti realmente é, pero... Sí. Innecesario. Innecesario totalmente. E o gol marcado por Manu Barreiro, por certo, Joselu un gol, facía o número 21, Manu Barreiro outro gol, facía o número 17, aí había outro duelo bonito, e un duelo que se desequilibrou a prol de Joselu por esta xogada. Outra chave, 2 minutos despois do 2-1, ese erro de Víctor Vázquez, bueno, non sei se erro de Víctor, de Camacho, mérito de Joselu... Depende do que dixera o porteiro, non? Aí. Home, sí, Víctor que quere deixar o balón, está moi lonxe, pero máis que un erro dun xogador, o acerto de Joselu que non falla. Sí, que segue aí ademais o balón. A temporada que está ao final facendo de sobresaínte. Un pouco de polémica. Este gol que marca Manu Barreiro, mal anulado polo árbitro. Ademais, clarísimamente mal anulado, vamos, clarísimamente no, por 1 metro. Non sei se había incluso máis dun metro. Moi importante esta acción para o transcurso do partido, porque non é o mesmo ter que levantar 2 goles que un só. Oportunidades pro Racing, xa estamos na segunda metade, bueno, foi un partido que tivo de todo, ocasións, polémica, penaltis, goles, algún erro, ese remate arriba de Manu Barreiro que buscaba o gol que lle permitise entrar nos últimos minutos metido no partido o Racing de Ferrol, e incluso o segundo cartón a Catú, con 10 xogadores a Sociedade Deportiva Compostela, e aínda así, en inferioridade numérica, o equipo de Freddy acabou marcando un terceiro gol. Antes, o aviso de Pablo Rey nese lanzamento de falta. Que bonita esa repetición, sí. Como se ve ese balón aí, que buscaba a portería. Vamos a chegar e ao final foi arriba. E aquí, sí, erro de Camacho no despexe, tamén foi unha xornada de erros dos porteiros, porque a máis deste de Camacho veremos despois un de Rubén Blanco, e o gol marcado por Joselu, o número 23. Non falla, que listo está aí. No, isto, o veste dices, está claro que está fácil de meter, pero non, hai que facelo, Sí. E ao final esa vitoria que lle vai dar moita tranquilidade á Sociedade Deportiva Compostela.
Está claro que no duelo de goleadores que se presentaba en San Lázaro Bus gañou Joselu, pero vaya calidade que hai aí entre Joselu e Manu Barreiro, espectacular. Coincidiron os dous unha temporada no Cerceda, e xa nos explicamos por que o Cerceda gañou a Liga. Aquela Liga na que tamén estaba o Racing de Ferrol. Os compañeros tamén axudarían. Sí, bueno. Pero daquela marcara, non sei, Manu marcara 20 goles, Joselu chegara a media temporada, bueno, realmente foi un duelo espectacular, un duelo que se volveu a vivir no campo de San Lázaro. Os dous van necesitar eses puntos nese partido, Racing de Ferrol e o Celta B. Repasamos agora o que pasou no outro derbi galego da xornada, si que necesitaba os puntos o Coruxo e notouse. O Coruxo xogábase a vida. O Clube Deportivo Ourense tamén tiña un reto que era entrar entre os 4 primeiros clasificados, de ter gañado podría o conseguir, pero ao final gañou o Coruxo porque marcou 2 goles tamén moi temperáns. Os goles de Moscardó e de Cristóbal marcaron o partido. Golazos, Golazos. O necesitaba a Coruxo empezar un partido por diante, porque senón a situación se iba a complicar moitísimo. E o Coruxo 23 goles en 27 xornadas e por fin apareceu ese acerto goleador que nun equipo no que está Reguero, no que está Antúnez, no que está Chaco, no que está agora Moscardó, Pedro Vázquez, hai aí produción para facer máis goles, penso eu. Sí, o que pasa é que non acabou o Coruxo de coller unha liña de tranquilidade, pelexando sempre contra a corriente, eso ao final te limita moitísimo. Corríxeme se me equivoco, Gus, era o primeiro gol dos 3 xogadores que marcaron neste partido. Sí, o primeiro de Moscardó, primeiro de Cristóbal e primeiro de Mateo. Ben é certo que os 3 xogadores chegaron no mercado invernal. Pero que é importante, por iso o que estabas a falar, que se incorpore xente, que teña gol, que aporte eses goles que ao final valen puntos. Ademais, os de Moscardó, bueno, os 3 foron moi bonitos, o de Moscardó fermoso, este de Cristóbal absolutamente imparable, o mosqueo que tiña Luisito, que aos 33 minutos xa meteu 2 trocos na liña de Luis, que non se casa con ninguén, quitou a 2 centrais e meteu a un interior e a un dianteiro, como é Óscar Martínez. E despois, na segunda metade, recuperación, contragolpe e gol de Mateo. Grandes goles no partido. Mateo, por certo, que lle puido dar algunha pista do Guadalaxara, porque Mateo xogaba no Guadalaxara, aínda que aí non estaba moi conforme Luisito, e o Ourense, a súa gran cita a partir de agora, seguramente sexa esa final da Copa Federación diante do Guadalaxara. Sí, polo menos eu espero que o Ourense teña un premio a temporada que fixo tanto os xogadores como o corpo técnico e mira, creo que estaría moi ben reflexada nesa final. Triunfo era o que máis o necesitaba, o que máis agobios estaba pasando na clasificación, tiñamos tamén con agobios clasificatorios
a un Celta B que se complica a vida despois da derrota en Mieres, porque o Caudal, o mesmo que o Coruxo, se sitúa a un só punto do filial Sí, céltico. metes en serios problemas. O Celta B perdeu por 3-0 un partido que se decidiu por dous detalles nos primeiros 15 minutos. Estamos a ver a primeira xogada de perigo. Ese balón en longo, saída a por uvas de Javi Díaz e a porta baleira falla Taylor. Minuto 11 de partido, a gran oportunidade do Celta B. E do que puido ser o 0-1, esa ocasión clara de Taylor, mira como é o primeiro gol do Caudal. Un mal despexe de Rubén Blanco e dende aí marca Antonio Rojas. Hai que metelo, que Hai que decíamos metelo, antes de sí. José Lu, vale para Rojas. Sí, a verdade é que sí. Son dúas xogadas e ademais en un espazo de 2 minutos. O que pasa é que estos goles, con tanto partido por diante, fan moitísimo dano, non? E, bueno, e o Caudal, que a partir de marcar ese gol, pechado no seu campo, dalle a iniciativa ao Celta B, estivo cómodo defensivamente, lanzando algún contragolpe, como ese de Jorge, e había outra cousa que defender, Tito, seguramente na que non reparasen os xogadores do Celta B, que era defender o golaveraxe. Gañara 4-2 o Celta B en Barreiro, perdeu 3-0 este partido, un hipotético empate a puntos final. Estas cousas que moitas veces os xogadores non pensan no momento, porque é moi complicado, pero que despois terminan sendo decisivas. Non, moi decisivas, sobre todo como está a parte de aí abaixo, que está claro que algún equipo vai a quedar empatado a puntos con outro. E o Celta B, que é un deses equipos que ten aínda que descansar, porque o Coruxo está a un punto do Celta B e a 3 da Sociedade Deportiva Logroñés, pero o Coruxo ten que xogar 8 partidos e o Celta B e a Sociedade Deportiva Logroñés teñen que xogar 6. Pero que hai moitas diferencias aí. Sí, agora é cando se vai ver esa xornada de descanso, cando vai a cobrar verdadeira importancia. Este foi o 3-0, 2-0 de Abraham, o 3-0 marcado por Jorge, ao final houve esta oportunidade de Yelko, pero problemas pro Celta B, que ademais ten un calendario complicado. Queremos repasar moi rapidamente o acontecido no partido entre históricos desta xornada. Racing de Santander, Oviedo, nada menos. A máis seguramente porque decidiu quen vai ser o campeón do grupo primeiro da segunda división B. Aí temos o Sardinero, absolutamente ateigado. Gañou o Racing por 2-0. O Racing que mete 8 puntos co segundo clasificado, co Racing de Ferrol. Os goles marcados por Miguélez e por Coné, e a min dame a impresión de que xa temos campeón de grupo. Non hai ninguna duda. E bueno, por suposto que preferiría que fora algún galego, pero de non ser algún galego, me quedo co Racing de Santander. Pues son 8 puntos os que leva de ventaxa. Logo, repasando a clasificación, veremos como o Racing de Santander ten agora máis que feito ese obxectivo. Carlos, antes, os twitters e redes sociais. Sí, pois en xeral moi contentos no Coruxo e no Compostela. Vos mensaxes de apoio pro Racing, tamén pro Ourense, como de Juan José Fernández, que di espectacular a afección de Ourense a pesar do resultado, animando os 90 minutos. Brais Fernández di que Joselu é moi bo, que Compostela non vai ter problemas para salvarse, e Jacobo, que nos di que 2 pases de gol de Peláez e nin mención, que non é certo. Increíble, parece que José Lu xoga só, que penso que tampouco é certo. De feito, alguna vez lle preguntamos a Tito se José Lu tiña que estar mellor acompañado, sempre dis que está de sobra acompañado co que ten ao redor. Creo que sí, o xogador que ten aí ao seu lado como é Peláez, xa o dixen máis de unha vez, para min unha debilidade. Correcto, pois aí queda ese matiz. Grazas, Carlos. Imos coa clasificación desta segunda división B. E aí vemos claramente como esa vantaxe de 8 puntos do Racing de Santander vai facer moi complicado que ninguén poida loitar por ese primeiro posto. O Racing de Ferrol, iso sí, segue segundo e mantén ese posto de loitar polo ascenso. Agora mesmo estarían nesa situación o Guijuelo e o Marino de Luanco, pero moi preto equipos como Avilés, Oviedo, incluso Amora, Clube Deportivo Ourense e Burgos. O equipo de Luisito Itabo aí está a 2 puntos dese cuarto